Non hai nada mellor para a saúde que a práctica deportiva, e se a iso lle sumamos estar ao aire libre, o plan é perfecto. En Vilagarcía, Evofit acaba de poñer en marcha o primeiro ximnasio ao aire libre de Galicia, revolucionando a oferta deportiva da cidade. Trátase dun espazo duns 400 metros situado ao carón das súas instalacións no centro comercial Arousa. É unha novedade, a verdade que é moi ilusionante, precisamente o primeiro ximnasio outdoor de exterior de toda Galicia. Temos que desmitificar o que en Galicia sempre chove, non? Se chove que chova, pero tamén fai sol. Neste novo ximnasio exterior atopamos todo tipo de máquinas para a práctica de diferentes exercicios, un novo xeito de adestrar que gusta aos primeiros usuarios que xa gozan destas instalacións. Ten de bo que se pode facer ximnasia con máquinas profesionais no exterior, ao aire libre. Ademais, puximos un césped que se pode facer exercicios de calistenia e demais que está moi de moda. Esta é a terceira ampliación deste ximnasio de Evofit Vilagarcía en tan só 7 anos, o que dá mostra da boa acollida que teñen estas instalacións. En total, dispoñen xa de 4.500 metros cadrados. É un dos máis grandes de Galicia, se continuamos ampliando, pois será o máis grande, sen dúbida alguna. Os clientes demandan espacio, demandan ter sitio onde adestrar. Entón, que fixemos aquí? Pois novedades nos últimos meses. Pois o ano pasado, fai menos dun ano, ampliamos toda esta zona de cardio con os televisores grandes e demais. Volveuse a encher de xente, bendito problema, e agora ampliamos o ximnasio outdoor. Unhas instalacións amplas e cómodas que prestan servizo aos seus usuarios 365 días ao ano, 24 horas. Que queremos dicir? Que damos liberdade total aos nosos clientes e clientas para que poidan vir a adestrar cando eles queiran, que é o importante, dar libertad a xente que poidan adestrar cando lles pete. Podendo presumir ademais dos prezos máis competitivos do mercado. A día de hoxe, a nivel nacional, somos os máis económicos de toda España. Hai promocións de 4,90 euros o mes IVA incluído, con todo incluído. Sí, con todo incluído. Depois hai o precio normal, que a persoa que queira vir un mes solo ou tal, é desde 19,90 o mes. Evofit Vilagarcía conta maiores con aparcadoiro soterrado para os seus clientes e servizo de ludoteca para que nais e pais poidan conciliar no tempo que dedican a facer deporte.